Os Xogos Olímpicos é un traballo realizado por Antón Pérez de segundo B da ESO. Este traballo foi realizado na clase de castelá por impulso da súa profesora Dunia. O traballo, despois de ser un dos mellores de todo o centro, foi exposto na saída do instituto xunto aos demais. O motivo da creación desta obra foi a cercana celebración dos Xogos en París. Nel citanse as 32 disciplinas deportivas que competirán este ano. Tamén se comenta a nova incorporación dun deporte, o breakdance, que consiste nun estilo de danza na rúa que incorpora coordinación, movementos corporais, acrobáticos e intricados, estilo e estética. Por último, fálanos de Caetano Horta, o coñecido no IES que participará nos próximos xogos na disciplina de remo en dobre lixeiro masculino.